Eu creo que, ademais, e con última valoración, creemos no Partido Popular de Galicia que este resultado de onte nas eleccións catalanas o que fan é demostrar que continúa a corriente que se iniciou co resultado das eleccións en Galicia, hai agora ano e medio, que continuou despois co resultado das europeas e que se confirma e se consolida co resultado de onte en Cataluña. Esa tendencia que se estende cada vez máis e que ten un reflexo claro do que vai pasar na política nacional. Eu creo que os cidadáns cada vez máis claro e máis alto o de amosan votando están lanzando unha mensaxe clara ao señor Rodríguez Zapatero que o seu ciclo xa rematou, que o seu ciclo está esgotado e que os electores, cada vez que se echan as urnas, din claramente que queren un cambio político en España. A derrota de onte non só é a derrota e a debacle electoral do señor Montilla, senón do Partido Socialista, do señor Zapatero e de todos os responsables do partido a nivel nacional. E, por suposto, tamén do unha mensaxe clarísima ao Partido Socialista en Galicia, o señor Vázquez, que ten que tomar nota de que todo aquelo que se refire ao Partido Socialista, todo aquilo que se refire a expectativas do Partido Socialista aos cidadáns, toma nota claramente e lles din que agora mesmo non son, ni moito menos, unha ferramenta de fiar para solucionar ningún tipo de problemas. Por elo, creo que tamén unha mensaxe clara dirixida ao Partido Socialista aquí en Galicia de que esa tendencia que xa decimos empezou ano e medio coas eleccións galegas se seguiu consolidando e estamos seguros que vai ter o seu refrexo cunha disminución aínda meirande do Partido Socialista cando se celebren aquí en Galicia as eleccións municipais o vindeiro 22 de maio.